domingo. Hoxe me preparei aquí, mirade canto cor hai aquí. Isto é material de primeira. Unhas salchichas de pavo con mozzarella dentro. Un pouco, isto ten leituga, tomate, allo, cebola, lomo, pimento, pimento fritido, cebola fritida, cenoria, tomato, xa o dixen, ovos, dos ovos, que en realidad parecen 4, en realidad son dos. O que pasa é que estos son ovos galegos 100%, porque mirade que calidade, xa o dixen máis veces. E bueno, sabedes que máis teño por aquí? Atún, e non me acordo que máis. Isto é fácil de facer, 5 minutos e xa está. A comer, veña, un saúdo a todas, a todos, a todes, a quen me quera e a quen non me quera. Moito amor para todo o mundo, moito amor,